dos concellos de Oleiros, Ferrol e Sada. Tamén levou a cabo unha intensa actividade cultural, fixo seminarios, recitais de poesía e conferencias. Tamén participou en diversas publicacións como Man Común, A Nosa Terra e Festa da Palabra Silenciada, entre outras. Mirade o que atopei. A ver... Non sexas payaso. Deberías traballar no Circo das Palabras. Que é iso? Vancho amosar os nenos e nenas de segundo, ca súa obra O Gran Circo das Palabras, de Eva Mejuto. Cando saía a pista, no canto do Sir cantaba e o público me aplaudía e turraba. Un día recibí a mensaxe: vai preparando a equipaxe, no circo do Pirulí non hai lugar para ti. Colleu a maleta e marchou, pois case mellor, aí non era feliz. Bona tillo, pata quebrada, de tanto facer de maca cabala, vaya traballo riscado. Non había deito por facer función saeito. Tiña o corpo escangallado. Atreveuse a decir nunca máis. E desde entón, cada día recitaba unha poesía subida no calón, saíalle do corazón. E ao pouco chegoulle a mensaxe: vai preparando a equipaxe no circo Colibrí, non hai lugar para ti. Colleu a mochila e marchou, pois tanto mellor, de bala non era feliz. Él estaba tus orellas de facer de equilibrista. Tiña vértixe, pés planos e estaba perdendo vista. Vivía o teatro, nacera para actuar. Deixou arame e chaqueta e fixo Romeo e Xulieta. A pupada foi total. E a pouco chegoulle a mensaxe: vai preparando a equipaxe, no circo do Manití non hai lugar para ti. Colleu a maleta e marchou, pois tanto mellor buscar... Ai! Para vivir ben feliz necesito ser actriz. Non que actuaba de payasa, porque era o traballo que había. Non tiña chisco de gracia nin de lle dar a risa. Era tímida, retraída, tocar o piano era o que máis lle prestaba na vida. Cambiou de roupa e despintou a cara. E deu un concerto na pista, pasou de payasa a pianista. E ao pouco chegou a mensaxe: vai preparando a equipaxe, no circo Saisifí non hai lugar para ti. Pois tanto mellor buscarei outro lugar onde si poida tocar. Percorrer o país inteiro, pero en circo ilusionista votaban por ser mal mago, mal acróbata, mal trapecista e peor equilibrista. Ele era outro tipo de artista, non facía o xeito, ao revés, nin o dereito. A luz estaba lle ler, de oír outro ministra,
aprender, dar a volta ás cousas, inventar, vivir aventuras e soñar. Viaxaban en caravana e andaban que facer cada día da semana. E que máis podemos marcar? Un restaurante ambulante? Ai, que non sei cociñar. Unha piscina gigante? Caramba, que non sei nadar. Algo que sepa facer que seja distinto ao que poida seguir a ler? Por máis que patinaba, non se lle corría facer nada. A noite de lúa chea tivo unha idea brillante, inventar un novo circo. Un circo de contar historias, unha nova cada día con música, danza e poesía. Un circo con biblioteca, un circo dun poeta. Púsose logo a choio e ale Moscó puesto unha carpa colorida con luces, butacas e panos, moi lúcida e divertida. Despertábelle vida. Que podería precisar artistas para actuar? Puxo anuncios a faltar. O caravana cheou do mar a sabana, do deserto ao polo norte. Busco alguén que non lle importe ter a cabeza no ar, que non teña medo de inventar, de escribir, de arriscar. Primeiro que chegou quen foi? Un león vello sen dentes. Pois que sabes facer, amigo? Pois canto ópera e rap, rock e ata reggaetón. Pois contratado león. Luego chegou unha mona que recita poesía. Contratona de inmediato. Que fantasía! Despois veo unha elefanta que era unha actriz destacada. Contratada. Menos na foca pianista. Que mellor que un piano na pista. E así naceu este circo, o gran circo das palabras. Rufo inventaba unha historia nova cada día. Tocaban, bailaban, actuaban. Un día unha función de amor, outro día de aventuras e seguinte de terror. E as fins de semana de máis e fantasía. Do gran circo das palabras, sacou abracadabra nacen 1001 historias, 1000 mundos posibles, revulgando na memoria. A fantasía é posible todo isto e moito máis. Atreves a aceptar un reto, axúdanos a inventar unha historia fascinante para a función de mañá.